Tardes, Javi Torres en directo no Galicia en Goles. Con que sensación te quedas desta derrota? Supoño que non positiva, o mellor co arreón final do equipo, pero en liñas xerais un partido un pouco con pouca tensión, non sei como o viche. Bueno, me quedo ca sensación de que todo o que pasou no partido foi na nosa contra, non? Todo o que nos momentos importantes do partido, nos momentos claves, creo que todo foi todo todo saliu para o Granada, non? Quizá esa primeira acción do gol e despois cando nos marcamos o 1-2, pois xa na acción seguinte pois que xa nos fan un 3, creo que non dou tempo nin que o Granada pois lle dixe tempo pois a temer polo resultado, e depois outro 3 que chegou xa moi tarde, non? Si creo que intentámolo de todas as maneiras, intentámolo pois facendo trocos, pero si é certo que na primeira parte o Granada pois foi mellor que nós, creo que eu creo que en canto a fútbol un dos mellores equipos que pasou por Riazor dende que eu estou, no sentido de que tiña pois todo cos 3 xogadores que meteu por dentro pois a capacidade de ter o balón e de que nós tuéramos que xuntarnos para poder roubalo e que dificultaba esa situación para poder ser capaces de roubar balón. Eso co marcador en contra, pois evidentemente, poñerse tan cedo por debaixo do marcador, pois foi un pouco tamén clave, non? Nesa situación, nesa sensación da primeira parte, non? E despois, pois, creo que no segundo tempo fixemos trocos para ter máis xogadores con pé para tratar de posicionarnos en campo contrario, de que facer que o Granada dise 2 pasos para atrás e tuvese que defender no seu campo e a partir de aí buscar profundidade. Claro, lóxicamente creo que hasta o gol, hasta o 1-3, creo que non houbo esa sensación de que nos facía moito dano nas contras, pero canto máis buscas a portería contraria a través dos cambios, máis xogadores ofensivos se meten no campo, tamén máis desequilibras a parte defensiva e ao final aí encontra ese resquicio rival para poder facer contras, non? Eso desgasta moito, correr para atrás cando non acabas a xogada e cando non tes esa acción, creo que ao final ese 2-3 que creo que nos acercaba un pouco ao marcador, pero bueno, sí creo que o Granada creo que deu un moi bon nivel na primeira parte e nos deixou con poucas opcións de gañar o partido, non? ¿Qué tal, Óscar? Pepe Torrente para la cadena COPE. Inevitable hablar de la jugada que marca el partido, porque puede ser de 1-0 a favor del Depor, si el penalti se marca el cometido sobre Villares, al 0-1 en contra. No sé cómo la habéis visto vosotros, si la has podido incluso ver repetida, pero es una jugada que cambia un partido, porque es que pasas de poder ir por delante a ir por detrás en el marcador. Bueno, creo que a culpa é de Villares, porque é un tipo demasiado honrado. Sí, dicir, foi o que lle dixen ao árbitro, non? Si hai que tirarse, pois que avisen. Si unha falta para que se vexa si é máis ou menos, si impide máis ou menos finalizar a xogada, hai que tirarse, pois bueno, pois que non lo digan e que non amonesten cando se faga, non? Creo que hai pouca duda nesa xogada, un xogador man a man co porteiro non se aparta do balón por gusto, e daquela, bueno, pois creo que é culpa de Villares porque tiñase que tirar. Bueno, logo na segunda metade tentabas outras cosas, como viche tamén a Charlie Patiño, contanos como, bueno, vimos ben a Jeremai, non supoño que non estaría para todo o partido, por eso sacache poucos minutos. Sí, a ver, con Jeremai tive unha semana con moi pouca carga, con moi pouco traballo, el quería estar para uns minutos, realmente non máis de 15 minutos, pero cando unha vez que estaba quentando, bueno, pois un pouco foi o que dixo que cando quixéramos, que estaba para eses 20 minutos que serviu ao final, pero bueno, sabíamos que era para eso, 20, 15, 10 minutos máis ou menos, por eso non
ni siquiera entrou a aquecer no inicio da segunda parte, non? Despois, bueno, creo que os cambios creo que aportaron sobre todo esa frescura, esa capacidade con balón. Creo que Charlie tuvo bons momentos, e é certo que o partido, bueno, pois nos últimos minutos foi un ida e volta que beneficia menos as súas condicións, pero creo que tuvo bons minutos, e creo que bueno, pois que ten que seguir dando pasos hacia adiante pouco a pouco para realmente bueno, pois sacar toda a calidade que ten, que é moita, non? Vale. Vai ser difícil motivar un pouco os xogadores de cara a estas dúas últimas jornadas, no senso de que pode facerse un pouco longo isto, non? É dicir, xa xogar sin obxectivos e demais. No, é dicir, é que eu non entendo competición, o sea, o fútbol sin competir, non? Creo que temos que somos profesionais, creo que o equipo, sobre todo hoxe, co ambiente que había fora do estadio, cando chegamos aquí todos pois toda a disposición era máxima. Bueno, eu intento analizar os partidos desde un punto de vista técnico-táctico, sobre todo, bueno, pues unha vez que acaba, non? Que a motivación cando te quedas sin obxectivos, bueno, pues lógicamente pois o xogador é humano, e ao final pois bueno, pois creo que chegamos bueno, pois neste último arreón, pois que, bueno, chegamos un pouco exigidos, non? No propio xogo, pero lonxe de creer que eso é negativo. Creo que eu realmente non estaría conforme co meu traballo se non exigir ao equipo máximo e chegáramos ao final pois eso, exigidos, non? No aspecto físico, no aspecto mental, en todo, pero este equipo é competitivo, demostrouno, para nada se nos ten que facer longo, temos 2 semanas por diante, bueno, pues que hai que traballar en Abegondo, que hai que encarar os partidos para todos os xogadores, e para mí como adestrador, poñer a camiseta do Depor cada semana, pois non fai falta máis aliciente, non fai falta máis motivación que esa, non? Todos, seguro, ahora bueno, a veces me gustaría que se vira o vestuario ao final do partido, non? A xente estaba, pois, bueno, pois amolada, sobre todo por non ser capaces de devolver todo o que nos dá a Riazor, non? E a xente, pois hoxe era un día bon para eso. Creíamos nos viña un rival que sabíamos que iba a ser moi complicado. Creo que é das 2 mellores plantillas da categoría, independientemente da súa clasificación ahora mismo. Creo que ten futbolistas de primeira división que o ano pasado estaban en primeira división, e que iba a ser moi complicado, pero que o equipo pois creía e estaba convencido de que podía facer un bo partido, non? Eu, bueno, pois lógicamente, cando un equipo chega a un partido decisivo contra calquer rival, con calquer obxectivo que sea, o adestrador sempre ten menos influencia nesa motivación, porque vai intrínseca no que está en xogo. Pero bueno, eu creo que temos un equipo de moi bons profesionales, un equipo que traballa, creo que, bueno, pues eso, estes 2 partidos que quedan, estas 2 semanas, pois creo que vamos a traballar da mellor maneira, encarar o partido pois o próximo fin de semana en Zaragoza para gañalo, para bueno, pois seguir sendo competitivos, que, bueno, como dixen sempre, é un pouco a mellor maneira de encarar cada momento no fútbol, non? Venga, a última, Pedro. Pedro Barreiros, de La Voz de Galicia. Preguntarte por Germán, que llevaba mucho tiempo sin jugar y salió hoy de titular. ¿Cómo lo has visto? Bueno, Germán ten unhas condicións que nos valoramos, e que sobre todo bueno, creo que era un momento para que el mostrase o bo porteiro que é, o bo traballo que era facendo todo o ano, o vin ben, non? Creo que estuvo acertado na saída de balón, incluso despois de que esa primeira que na presión casi o depois estuvo casi acertado en prácticamente todas as accións que fixo con balón. Bueno, creo que tampouco hubo moitas accións de paradas, porque non hubo moitos tiros por dentro nese aspecto. Creo que estuvo moi ben.